Por certo, fago un anuncio. Mire, un dos grandes problemas que era ese 20% que a xente xoven non podía achegarse, pide unha hipoteca e que lle está facilitando a Xunta era ata 36 anos. A partir de agora será ata 45 e a xente ata 45 anos poderá beneficiarse dos avais da Xunta. Eu quero falar de medidas, das nosas medidas, porque se temos que falar das medidas do Ministerio de Vivenda son medidas de anuncios nos medios de comunicación e de nada máis. Ten razón, non vale a pena falar de vivenda e falar de Pedro Sánchez. Para que, se non está facendo nada? Xa os digo, se hoxe mesmo empezou a falar dos problemas que, na súa opinión, teñan os españois, que, por suposto, non ten que ver coa corrupción, ese é un invento dos suíces, a vivenda nin estaba nesa lista, señor Besteiro. Pero nós, como nos tomamos este tema en serio, insisto, 4.000 vivendas en 4 anos, 6.000 ata o ano 2030. Estamos a desenvolver solo para 20.000 vivendas de protección pública, en colaboración público-privada. Desenvolvemos a figura dos PIAs autonómicos, pioneira, que reduce os plazos a metade, en colaboración cos concellos, para tener chan para facer vivenda pública, que é un dos grandes problemas, chan asequible, por suposto. Axudamos ata con 20.000 euros a compra de vivenda protegida. 100 vivendas adquiridas a Saref, por certo. Pedímosles que non las cedera para poñelo a disposición da xente en régimen de protección ou non. A Saref, Ministerio de Vivenda, fai caixa cos galegos. 10 millóns para financiar a promoción pública de vivendas polos concellos. 16 concellos de todas as cores políticas, tamén socialistas, tamén algún do bloque que entende que isto é unha cooperación, non como vostedes, que nos cede chan para facer vivenda pública neses concellos e estamos facendo. Triplicamos este ano as axudas para promotores que queiran construir vivenda con algún régimen de protección. Facilitamos rematar os edificios inacabados e se van dedicar á vivenda pública. Elevamos os límites de renta para que moita xente, moitas familias que se estaban quedando fora e non podían acceder a unha vivenda de protección e tampouco, tal como están, por suposto, a precio de mercado libre, agora sí que se poden beneficiar. 25% de reserva a menores de 36 anos en vivenda pública se a queren comprala e 40% se a queren alugar. Bonificación de ata o 100% do imposto de actos xurídicos documentados na vivenda protegida.